noso compañeiro Miguel Pernas, actor, dramaturgo, dobrador, representante dese tempo novo que está abrindose, que está abrindo BNG con novas incorporacións de novas compañeiras e novos compañeiros, como o propio Miguel Pernas, que veciño de Cambre, vai ser candidato do BNG nas eleccións ao Congreso do próximo 28 de abril pola provincia da Coruña. Un tempo novo, con novas incorporacións, igual que a de Miguel Pernas, que tamén estamos vivindo, por sorte, aquí en Oleiros, como logo tamén poderemos comentar. Eu o primeiro que quería facer, por suposto, era darvos as grazas a todas as persoas que hoxe animastes a chegarvos até aquí. Eu sei ben que un venres á tarde, a estas horas, non é o mellor día, comentaba cos medios de comunicación, ainda hoxe pola mañá. Os venres á última hora é un día que, en fin, que todo o mundo xa está pensando pois ou en facer a compra para fin de semana ou nas cativas e nos cativos, e aquí hai varias persoas que poden falar longo e tendido sobre os problemas que a nosa sociedade dá para a conciliación, tamén, lóxicamente, para as actividades de lecer, non? A xente acabou xa a súa xornada laboral, a xente que ten a sorte de ter un traballo, non? Entón, é un día que, en fin, é difícil, non? Entón, pois, entendo que as persoas que hoxe vos achegastes até aquí é porque non tiñades un plan mellor e, polo tanto, pois, hai que darvos as grazas, non? Obviamente, non? Eu tamén quería ter un recordo, quería ter un afecto para as persoas que hoxe non poden estar aquí por razóns do máis variopinto. Hai moitas persoas que hoxe se puxeron en contacto connosco ao longo do día, ao longo das últimas horas, desculpando a súa ausencia, non? Xa vedes que ao final o sitio queda un chisquiño pequeno, mas aínda así hai moita xente máis a que hoxe seguramente quería ter vido, quería ter estado aquí, non? Entón, lóxicamente, ter tamén un recordo e un agradecemento para todas esas persoas que nos están dando o seu cariño, que nos están dando o seu ánimo, que nos están dando o seu afecto, que nos lo levan dando xa moitos días, moitas semanas, de moitas maneiras, non? Por as redes sociais, por correo, por WhatsApp, cando nos paran pola rúa, de moitísimas formas, non? Eu quería tamén darlle as grazas aquí ao 13 pola súa hospitalidade, a Edgar, o capitán deste sitio, que para min a verdade é casi como unha segunda casa. En fin, non? É dicir, a verdade é que hospitalidade é importante, porque en canto lle dixen da posibilidade de facer este acto aquí, Edgar automáticamente díxome que sí, sen dubidalo en ningún momento, non? E iso tedes que saber que non pasa en todos os locais de hostalaría do Concello de Oleiros, non? Cando se lles dice facer un acto do BNG, un acto connotado políticamente. E entón, pois hai que agradecerlle tamén ao restaurante 13 pois esa hospitalidade, e tamén, por que non o dicir, esa valentía, non? De acoller un acto como este. En fin, que vos podo contar? Pois estamos, o que vos quería contar, primeiro de todo, que estamos no restaurante o 13, pero tamén estamos na casa de Lala, que é como se chama esta casa para xente que é de Santa Cruz de sempre. Unha casa que, por certo, eu non o sabía, e contaronmo hoxe, unha persoa, unha desas persoas que hoxe quería ter estado aquí e non pode estar aquí, que tamén foi escola no seu día, non? Naqueles tempos nos que comezou pouquiño a pouco a ver aquelas escolas de Ferrado, aquelas escolas que se daban nas casas particulares, cando ninguén sabía ler e ninguén sabía escribir, para que polo menos a xente que estaba traballando aquí no campo ou no mar puidese saber polo menos ler, escribir as 4 regras, non? Entón, pois unha desas primeiras escolas, polo visto, foi aquí nesta casa na que hoxe estamos. Eu non o sabía, non? En fin, que vos vou dicir? Pois quixemos facer o acto tamén nun lugar, claro que non é casual desde o punto de vista paisaxístico, sitio pois moi bonito, acaroado aquí o monumento o emigrante, pois de Escudero, deseñado no seu día por Luis Seoane, inaugurado un día das letras galegas, vou non dicir así moi de memoria, de 1994, a mellor é mentira, mas en todo caso pois foi seguro un día das letras galegas. Acaroados tamén aquí o noso mar, a nosa maravillosa bahía de Santa Cruz, inda que algunhas veces este atinxida de marrón, por desgraza, nas últimas semanas, nos últimos meses.
unha baía de Santa Cruz, un intermareal desde o punto de vista ecolóxico dunha riqueza tremenda, desde o punto de vista da avifauna que descansa, que a niña aquí tamén tremenda, un espazo para o que nos gustaría pois xa canto antes a declaración, como para outras paraxes de Oleiros tamén, de espazo natural de interese local, unha bella promesa, un bello proxecto que nunca será concretado e que esperemos que tamén pois máis cedo que tarde se poida concretar. Acaroados tamén, pois, para a nosa desgraza, a mamotretos como este que tedes aquí, que nunca deberían ter existido, que nunca deberían estar en pé, os cales, pois sabedes moi ben que nos opuxemos con moita forza desde o primeiro momento, tanto como puidemos, con todos os recursos que tivemos a nosa disposición. E eu aquí quero lle agradecer moi especialmente a unha persoa que hoxe está aquí, que é o anterior portavoz municipal do BNG, Manolo Sarmiento, a súa dedicación, o seu rigor, a súa forza e a súa competencia a hora de defender que este mamotreto non se fixese. Moitas grazas, Manolo, polo teu esforzo. E tamén por hoxe estar aquí connosco, por suposto, non? En todo caso, o feito de que este mamotreto estea en pé tamén é, e tamén pode ser, podemos aproveitar como oportunidade que ímos facer, en fin, precisamente para que nunca máis haxa en Oleiros un modelo urbanístico que permita este tipo de salvaxadas, e tamén que nos recorde a necesidade urxente de comezar a pensar xa noutro modelo de urbanismo para o noso concello, noutro modelo urbanístico, pero tamén noutro modelo turístico e tamén noutro modelo económico, porque tamén de aquí se vendeu que isto era para crear postos de traballo, que isto era para crear riqueza no pobo, que isto era para que puidese vivir xente de Oleiros deste negocio. En fin, pois tamén isto que sexa pois unha maneira de que pensemos e de que repensemos cada vez que pasemos por aquí diante a necesidade de repensar ese modelo, de repensar e de reflexionar sobre se realmente isto é o que queremos para Oleiros do futuro. Desde o BNG temos bastante claro que non vai por aí Oleiros que nós queremos para o futuro, non? Que máis vos podo contar? Claro, eu hoxe veño aquí facervos un anuncio. Veño aquí facervos un anuncio que pois xa sabedes de antemán, porque eu son así, non sei calar a boca, non sei morder a lingua, pero a verdade é que fomos precavidas e fomos precavidos bastante tempo, até o punto de que durante moitas semanas e durante moitos meses houve bastante xente que nos estivo preguntando seguido pola rúa que ia pasar, se nos íamos presentar, se non nos íamos presentar. A min particularmente se ia repetir, se non ia repetir. Nós, caladiñas e caladiños, non dicíamos nada, seguíamos o noso, pero o primeiro anuncio ten que ser dicirvos que esteades tranquilas, que esteades tranquilos, que o 26 de maio vai haber papeleta do nacionalismo de esquerdas en Oleiros e vai haber papeleta do BNG en todos os colexios liberais. Nese sentido, fora nervios, fora dúbidas e fora tranquilidades, non? Obviamente, pola parte que me toca a min, neste caso, como portavoz municipal nestes últimos anos, en este caso tamén pois pola miña disposición a continuar sendo, non, e a volver ser o candidato á alcaldía nestas eleccións do próximo 26 de maio, teño vos que dicir que foi unha decisión que non é fácil. As decisións deste tipo que implican responsabilidades, que implican documentarse, que implican dedicarlle un tempo, que implican dedicarlle un esforzo, non son fáciles nunca para ninguén. É dicir, isto témolo que saber todas e todos, mas son especialmente difíciles, obviamente, podedelo entender perfectamente, para persoas que teñen circunstancias persoais que son, sinxelamente, non termos a nosa vida económica, persoal, laboral, ni moito menos solucionada. Persoas que nos movemos na precariedade, de traballo precario en traballo precario, que agardamos por unhas oposicións que nunca chegan, que estamos para ir onde nos manden en cada momento. Eu mesmo, por exemplo, a partir do luns comezo nun traballo en Lugo que me vai implicar, evidentemente, ter que estar indo a Lugo todos os días. Non pasa nada, a 6 eu teño moi traballada, xa traballei 3 anos e medio alá,
vou seguir indo e vindo pola miña querida terra Chá, mas en todo caso, pois lóxicamente ter esa dedicación implica un esforzo, implica unha reflexión importante, non? Pero ao final pois chegas a tomar unha decisión e chegas a tomar unha decisión que é unha decisión que non tomas ni moito menos individualmente, non? Pero ademais é unha decisión animada por varias cousas e entre outras cousas é unha decisión animada porque o BNG en Oleiros e o BNG a nivel nacional non é ni moito menos un proxecto individual. Eu sei, porque a xente o di, porque a xente mo ten comentado moitas veces, que hai quen pensa que sí, que hai quen pensa, por desgraza, que o feito de estar unha persoa soa no Concello, como é o noso caso, representando o BNG, fai que moitas veces se identifique o BNG cunha soa persoa. Non é así, non é así, e temos que saber todas e todos, é necesario que saiban todas as veciñas e todos os veciños que o BNG é un equipo humano, un colectivo formidável, como vos comentaba antes, o que se están incorporando persoas novas. Nas últimas semanas tivemos 8 altas de militantes novos, de militantes novas nesta localidade, só nesta localidade, e podo vos dicir que vimos de facer un proceso de asambleas abertas das diferentes parroquias do Concello, e o que se transmite, eu a verdade é que o teño que dicir porque ademais é así, é unha ilusión, un afecto, unha esperanza tamén, porque non, e sobre todo un cariño e un interese por escoitar, que eu teño que dicir que non había hai 4 anos, un ánimo tamén que non había hai 4 anos. Eu que estou, xa digo, percorrendo estes días, nas últimas semanas, todas as parroquias do Concello, percibo iso, non? E precisamente iso é o que nos está permitindo configurar un equipo de persoas que é o que máis me anima pois a continuar, o que máis me anima a repetir como candidato á alcaldía de Oleiros o próximo 26 de maio. É ese equipo de persoas, ou polo menos unha parte del, o que eu hoxe tamén vos quería presentar, e con isto sí que xa non vos canso nin vos aburro máis, porque xa sabedes que eu me volto a falar e aburro ás ovellas todas, non? Pero efectivamente eu quería que este non fose solamente un acto de presentación dun candidato, senón un acto de presentación dunha candidatura, non? Ese equipo humano, unha parte del que hoxe vos queremos presentar. O resto do equipo humano, igual que o programa, as ideas, as propostas que van a acompañar a ese equipo e que son parte do equipo tamén, ímolas acabar de definir, estámolas definindo xa estes días, nunha asamblea aberta que imos facer este vindeiro xoves, día 11 de abril, aquí en Santa Cruz, ás 8 da tarde, e na cal, evidentemente, eu tamén vos animo a participar, porque todas as persoas que estamos aquí podemos tamén participar nas asambleas abertas do BNG, porque por iso se chaman así, porque todas as persoas, con independencia de que teñan carné do BNG no peto ou non o teñan ideas interesantes que aportar e, sobre todo, como dicimos no noso lema de precampaña, teñen ideas claras que poden axudar a construir un Oleiros que funcione mellor, ou que funcione, se queremos, aínda mellor, porque tampouco imos dicir, non sería verdade, que en Oleiros estea funcionando todo mal. Fanse cousas boas, moitas cousas por inercia de hai 40 anos, é verdade, pero pódese facer moito máis e, sobre todo, pensamos que se pode facer moito mellor. Será, polo tanto, a partir do vindeiro xoves do 11 de abril, nesa asamblea aberta, cando acabemos de definir todas esas propostas e tamén a candidatura completa. Eu sí que quería tamén, neste caso, agradecerlle moito a todas as veciñas e a todos os veciños que estes días nos están facendo chegar esas propostas, porque é verdade que hai moita xente que está participando. Estou incluso sorprendido de abrir cada día o correo, de abrir cada día as redes sociais do BNG e de ver como efectivamente hai xente que nos manda unha idea, que nos manda un comentario sobre a zona na que vive, sobre un tema que coñece, sobre un sector que controla máis ou menos, sobre un campo pois onde fai algún tipo de activismo, e a verdade é que é moi interesante ver como efectivamente hai esa forza, hai esa creatividade, hai esa capacidade de propoñer, de crear, de soñar pois un Oleiros mellor, non? De imaginar pois un deseño de futuro para o noso Concello. Todo iso hai que canalizalo, todo iso hai que darlle forma, non? Entón un pouquiño por iso nós pois estamos traballando nun programa que eu creo que vai ser un programa moi interesante. Creo que vai ser un programa que vai a chegar propostas novas, que vai a chegar propostas, nalgúns casos,
eu creo que podemos dicir que ambiciosas e propostas moi interesantes nas que estou seguro, estou convencido de que ninguna outra forza política, ninguna outra candidatura vai falar, sinxelamente porque son temas que non lles preocupan, son temas do que non lles interesa. E a nós, o BNG, sí que nos interesa tamén un pouquiño niso marcar a diferenza, preocuparnos por aquilo que non lle preocupa os demais, interesarnos por aquilo que non lle interesa a ninguén. Pois sí, nós somos así de raras e así de raros. Entón, con esta rareza e con esta maravillosa equipa que me vai acompañar, neste caso, o primeiro tramo, eu deixo-vos que eles agora tomen a palabra e vos conten un pouquiño quen son, que fan, a que se dedican e, sobre todo, que a mí me parece máis interesante, que nos conten por que chegaron aquí, porque lles deu por estar no BNG cando podían estar en Ciudadanos.